sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Ven comigo ao teatro, é un día sinalado, hoxe hai función. Pasaremos un bo anaco, se saen monicreques, riremos a cachón. É genial ir ao cinema, non temos problemas, cámara e acción. Sentaremos na cadeira, en fronte da pantalla vemos filmes de terror. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Na biblioteca hai contacontos, gozamos como tolos coa súa narración. Leemos un conto, un poema, e se queda tempo. Bos días, eu chamome Ángel e estou en directo no Museo Leirate, onde de repente un dos colexios máis normales se convirtiu nun museo dos mellores do mundo. Aquí o meu compañeiro Javi e o cámara Lucas vamos traballar e retransmitir estes coches. Próximamente no museo vamos entrevistar as persoas que están mirando os traballos que fixeron os cursos sobre a arte e todo. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Ven comigo ao teatro, é un día sinalado, hoxe hai función. Pasaremos un bo anaco, se saen monicreques, riremos a cachón. É genial ir ao cinema, non temos problemas, cámara e acción. Sentaremos na cadeira, en fronte da pantalla vemos filmes de terror. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño, se queres vir comigo, dame a túa man. Na biblioteca hai contacontos, gozamos como tolos coa súa narración. Leemos un conto, un poema, e se queda tempo imos a unha exposición. Hoxe na vila hai un concerto, todos os instrumentos comezan a soar. Bailamos nunha foliada, movendo todo o corpo ata non podermos máis. Teño, ti sabes que teño un bo plan. Teño. Bueno, el museo lo habéis hecho todos los niños, ¿no? Habéis trabajado mucho y está muy bien preparado. Y muy bien destinado cada cosa. Estupendo. De momento ainda non vimos moito, pero nos está gustando moito, sobre todo as exposicións dos rapaces, que están facendo moi ben. Hai uns guías estupendos e maravillosos. Os recomendamos que Estamos aprendendo moito. vale? Que le hace un museo que le va a gustar. Que tal pareceu? Pois gustou moito as explicacións que dan. Gustou moito, señor. Bo traballo. Bueno, primeiro tengo que empezar felicitándonos a todos, tanto os alumnos e alumnas como o propio centro educativo que organizaste, a verdade que unha exposición impresionante. Teño que decir que tuve uns guías de luxo que me explicaron, a verdade que un poquinho a correr pola miña parte, porque cheguei un poquinho costa de tempo, pero que tiña muchísimas ganas de vir. É impresionante ver plasmado o traballo de todo o ano, ver como os propios alumnos e alumnas son os que presentan os seus traballos, que nos explican a historia que hai por detrás e o traballón que hai,
detrás de cada peza, de cada proxecto, muchísimas felicidades. E que sigades, espero que siga así, seguir ano a ano implementando. Estaba falando antes con Begoña, encantoume os cadros postos no muro, que seguiremos por aí, ¿verdad? Nada, muchísimas felicidades. Ahora toca disfrutar, ¿verdad? Acabou o verán, acabou o curso, ven o verán, toca disfrutar, cargar pilas para o ano que ven, algúns seguides, outros vades a outra parte, exactamente, pero bueno, así, con esas ganas. Muchas gracias por vir, esperemos que estuvieras con muchos éxitos. Gracias a vos, de verdad. Teño, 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 ti sabes que teño un bo plan.